María Elisa Madarro González. Olaya Fernández Dávila. María Pilar García Negro. María Fernanda Cerviño Villaverde. María Pilar Pedrosa González de Castejón. María José Ares Casal. María Xosé Porteiro García. María Antonia Álvarez Yáñez. María Teresa Fernández Piñeiro. Mulleres que fixeron xuntas política, que abriron portas e sementaron igualdade con convicción. Mulleres que fixeron política desde a vida cotiá, desde a conciliación difícil e a vontade firme de transformar o mundo que lles tocou vivir. Elas estiveron hai 30 anos en Beijing vivindo un momento histórico que hoxe nos reúne aquí para conmemorar un compromiso que marcou un antes e un despois. Un camiño iniciado en Beijing en 1995, cando o Parlamento galego delegou en todas as súas deputadas a representación de Galicia na cuarta Conferencia Mundial sobre as Mulleres. Aquel xesto pioneiro fixo de Galicia un referente na defensa da igualdade e dos dereitos das mulleres. Un exemplo que transcendeu fronteiras e que hoxe continuamos lembrando con orgullo e gratitude. 30 anos despois, mantemos viva esa herdanza, a forza que sostén e que coida, a esperanza que impulsa e que transforma. É o espírito de Beijing, o espírito dunha Galicia que entende a igualdade como corresponsabilidade, como consenso, como liberdade e, por suposto, como futuro compartido. Benvidas a todos e a todas. Inaugura o acto Miguel Ángel Santalices Vieira, presidente do Parlamento de Galicia. Bueno, moi bo día. Saúdo a Conselleira de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia, a exconselleira de Familia, Muller e Xuventude, era como se chamaba naquela época, deputadas do Parlamento de Galicia no ano 1995, María José Ares Casal, María Xosé Porteiro García e María Pilar García Negro. Saúdo tamén a vicepresidenta segunda da Mesa, a vicesecretaria da Mesa, valedora do Pobo, conselleiro maior de Contas, presidente do Consello Económico e Social, portavoces, deputadas e deputados, exdeputadas e exdeputados, autoridades, representación de organismos e entidades, señoras e señores. Moi bons días a todas e a todos. Benvidos ao acto de conmemoración dos 30 anos da Conferencia de Beijing. Para min, como presidente do Parlamento, é unha honra que a Cámara acolla a necesaria conmemoración dun fito histórico no que hai 3 décadas estivo presente o Parlamento de Galicia, representado honrosamente por varias deputadas da cuarta legislatura. Vaya por diante o meu recoñecemento ao seu dignísimo papel, que as levou a facer oír as súas voces nunha conferencia internacional na que participaron representantes de 189 gobernos e que marcou nos anos seguintes e aínda a día de hoxe o devir das políticas a prol da igualdade de xénero. Cúmprense 30 anos desde que as deputadas María Xosé Ares, María Teresa Fernández, Pilar Pedrosa, María Fernanda Cerviño e Elisa Madarro, do Grupo Parlamentario Popular, María Xosé Porteiro e María Antonia Álvarez, do Grupo Socialista, e María Pilar García Negro e Olaya Fernández Dávila, do Grupo do Bloque Nacionalista Galego, formaron parte das 17.000 persoas que asistiron á cuarta Conferencia Mundial sobre a Muller. Grazas a todas hoxe por acompañarnos e tamén as que non puideron estar no día de hoxe. As nosas deputadas viaxaron a Beijing para defender a declaración aprobada na Comisión para a Igualdade e os Dereitos das Mulleres coa unanimidade das 3 forzas políticas que tiñan representación daquela nesta Cámara. As deputadas galegas acordaron propoñer
na Conferencia de Beijing a elaboración dunha Carta dos Dereitos das Mulleres que sería remitida a todas as institucións gubernamentais e públicas con responsabilidade na execución de políticas relativas á muller. Posteriormente, o 25 de outubro de 1995, o Parlamento de Galicia acordou por unanimidade ratificar o acordo da Comisión non permanente para a igualdade e para os dereitos das mulleres relativo á Declaración Parlamentaria de Beijing adoptada na Cuarta Conferencia Mundial da Muller. O Diario de Sesións recolle que naquela xornada o Parlamento de Galicia expresou a súa vontade de que esta declaración se traduza en medidas políticas que contribúan a solucionar os problemas de discriminación e exclusión social das mulleres. A declaración e a plataforma Beijing de 1995 é unha axenda con visión de futuro para o empoderamento das mulleres e aínda hoxe continúa sendo a folla de ruta e o marco de políticas internacionais para acadar a igualdade de xénero e os dereitos humanos das mulleres e as nenas de todo o mundo. Aquela conferencia mundial sobre a muller, celebrada en China, supuxo un fito no que participaron representantes de 189 gobernos que acordaron compromisos sen precedentes. Se nos detemos a reflexionar sobre os avances realizados a favor da igualdade de xénero desde que se adoptou a Plataforma de Acción de Beijing, podo afirmar que foron moitos e aí radica o poder dos acordos e a acción de compartilos. Galicia foi pioneira no ámbito da igualdade e contra a violencia de xénero, e consonte as obrigas impostas no artigo 4 do Estatuto de Autonomía de Galicia, vense comprometendo dende sempre de xeito exemplar en defensa da igualdade que non é nin máis nin menos que en defensa dos dereitos humanos. A Cámara Galega foi pioneira en 1994 ao dotarse da Comisión para a Igualdade e para os Dereitos das Mulleres, e tamén a primeira en aprobar a Axenda de Beijing. Nesta casa, que é a casa de todas as galegas e galegos, aprobamos a Lei para a Igualdade de Mulleres e Homes e a Lei do Traballo en Igualdade de Mulleres en Galicia, así como a Lei para a Prevención do Tratamento Integral da Violencia de Xénero. Ademais, doutras moitas medidas de impulso que supuxeron avances moi significativos nestes eidos que seguen a ser prioritarios para o legislativo. A Plataforma de Beijing definiu que a participación igualitaria das mulleres na toma de decisións non é só unha demanda de simple xusticia e democracia, senón que tamén pode verse como unha condición necesaria para que os intereses das mulleres sexan tidos en conta. Transcorridos casi 3 decenios daquela declaración que trouxo consigo avances destacados para mulleres e nenas en todo o mundo, non hai dúbida algunha de que ningunha democracia pode considerarse completa sin a participación e a acción das mulleres. Os avances legislativos e a evolución nos dereitos e a igualdade fortaleceron a nosa sociedade. Para entender o cambio que se ten producido nestes 30 anos, só hai que lembrar que despois das eleccións autonómicas do 2020 se constituíu a Cámara máis paritaria da historia con 38 mulleres e 37 homes. Moi lonxe daquela imaxe da primeira legislatura na que só 3 dos escanos, apenas 4%, tiñan nome femenino. E sen irnos máis lonxe, a súa presenza maioritaria no máximo órgano reitor da Cámara, a Mesa do Parlamento, na que me honro en presidir, no posto que con anterioridade ocuparan dúas mulleres, Pilar Rojo e Dolores Villarino, para quen quero ter un recordo. 30 anos despois, vemos avances. As mulleres incrementaron a súa presencia en parlamentos, en gobernos, ampliouse a súa presencia no mercado laboral, rachando coa frecha educativa e, afortunadamente, moitos países teñen adoptado
e fortalecido leis para previr e erradicar a violencia contra as mulleres. Pero, pese a todo, a realidade é que seguen persistindo desafíos para a igualdade real e efectiva. Grazas a todas as compañeiras daquela legislatura e das seguintes. Lamento que non poidan estar hoxe aquí moitas daquelas protagonistas que fixeron aquel viaxe naquela legislatura, aos que lle debemos ter un Parlamento exemplar, onde se confrontan ideoloxías, propostas, iniciativas desde a necesaria perspectiva de xénero, pero sempre con respeto. Foron moitas as mulleres que fixeron posible a Galicia de hoxe, mulleres que loitaron e se adiantaron ao seu tempo, en defensa da liberdade e da súa independencia, como se fixera unha moza, Rosalía de Castro, ao escribir: eu son libre, nada pode conter a marcha dos meus pensamentos, e eles son a lei que rexe o meu destino. A todas elas, grazas. Con aquel mesmo espírito colectivo abordamos hoxe as aprendizaxes de Beijing para seguirmos construindo consensos nunha sociedade que aspiramos a que cada día sexa máis igualitaria. Poderemos escoitar a continuación a reflexión de algunhas das protagonistas daquela etapa que abriu o camiño para ampliar a visibilización e dereitos das mulleres e das nenas de todo o mundo. O proceso de Beijing desencadou unha vontade política notable que conectou e reforzou o activismo e o asociacionismo dos movementos de mulleres e nos comprometeu cun claro acordo acerca de como lograr a igualdade. Ao remate, as representantes dos 4 grupos parlamentarios actuais asinarán un manifesto de Beijing a Galicia, un compromiso que sigue en pé, como recoñecemento ao legado das que nos precederon, e coa determinación de refrendar a folla de ruta que 30 anos despois continúa a guiarnos. Continuemos nesta senda de encontros e consensos, porque a igualdade é o único camiño para unha sociedade máis xusta. Moitas grazas. Moitísimas grazas, presidente. E sen máis, imos dar paso ás protagonistas de hoxe. A unha representación das deputadas galegas que estiveron facendo historia hai 30 anos en Beijing. Un momento que creo, se me permiten, moi emotivo porque darán voz a todas as súas compañeiras das 3 forzas políticas que había no Parlamento galego en aquel momento. As que hoxe non poden estar aquí por diversos motivos persoais e, sobre todo, as que xa non están connosco. Pido un caloroso aplauso e que me acompañen neste escenario a María José Ares Casal, exdeputada do Grupo Parlamentario Popular de Galicia. María Xosé Porteiro García, exdeputada do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia. María Pilar García Negro, exdeputada do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Manuela López Besteiro, exconselleira de Familia, Muller e Xuventude. Por favor. Vale. Pois, antes de nada, eu quería dicirvos que eu víavos, era nena, víavos pola tele, teño unha profunda admiración, pero se me permitides, vos tratar de ti. Eso, é o mellor. Así que, como estades? Que se sente o volver a estar aquí, neste lugar onde tanto tempo pasástedes, e, sobre todo, por este motivo tan especial? A verdade é que é un momento histórico para nós e para o Parlamento de Galicia. Nese momento, as únicas representantes de un Parlamento autonómico éramos nós. Entón, eso supón que xa había unha inquedanza tremenda por conseguir esa igualdade que
como ben dixo o presidente, inda hoxe non é realmente real, realmente real. É un pouco buscarlle, pero realmente é así. Estamos no camiño, verdade? Estamos no camiño e melloraremos. Sí, seguro que sí. E como era ser muller e política nos anos 90? Entretido. Foi apaixoante. Durante moito tempo creo que sentíamos algo así como a síndrome da impostora, non? Que nos pasa moito, en xeral, cando chegamos a lugares onde non estivemos históricamente. Pero hai que recoñecer que nesas dúas legislaturas que eu tiven a honra enorme de ser parlamentaria, dentro das moitas discrepancias que había, porque se trata de debatir de política, a relación humana foi excelente todo o tempo. Non hai máis que ver que nos alegramos de verdade e hasta nos emocionamos hoxe cando nos vimos. E me parece que a política que circula por ese camiño é a política que funciona. Entón, se sirve de recordo e mesmo de estímulo, pois aquí o deixo, porque niso tamén creo que temos un pasado que paga a pena recordar. Claro, a sororidade política, quizáis, non? Sí? O respeto, esas cousas. Sí. E como recibiste desa noticia de que iades ir a Beijing á cuarta conferencia mundial sobre as mulleres? Tamén quería preguntarlle a Manuela como recibiu o goberno galego e a conselleira daquel momento a delegación de deputadas, que a delegación de deputadas fose ao completo a Beijing. E cal foi o papel do goberno galego nese momento? Bueno, o goberno galego colaborou, pero realmente a iniciativa foi do Parlamento. Eu, desde a Consellería e o equipo, a recibimos como alegría. Foi un impulso para seguir traballando pola igualdade, pero tamén foi como un convencer a toda a sociedade, porque tuvo moito impacto nos medios de comunicación, de que era unha situación xa irreversible, que a democracia solo era democracia si realmente todas as mulleres podían participar na vida en xeral con igualdade de dereitos e sin discriminacións. Esa aseveración que hoxe parece que está asumida por todo o mundo, naquel intre era realmente un reto importantísimo. E se facía como xa se dixo aquí, por consenso. Eu recordo que tiña unha teima que trasladaba ao Parlamento cada vez que viña, que era que a sociedade non era democrática sin as mulleres, e que para que as mulleres poidesen participar e mellorar a sociedade había que poder debatir en igualdade. E non se podía debatir en igualdade se as mulleres non tiñan os mesmos dereitos que os homes. Cousas que agora parecen esta que di. Naquel momento había que decilo. Sí, totalmente. E vos, como recibistedes aquela noticia? Desde logo, como ben di Manolita, colaborou o goberno en aquel momento, pero o Parlamento foi o que realmente aprobou e admitiu a situación. Estaba Victorino Núñez como presidente do Parlamento e, desde logo, todo foron facilidades e apoio incondicional. A mí pareceme que tamén era importante porque naquel momento, se hoxe non é todo o que podría ser, naquel momento era moi complicado. As mulleres solo chegábamos á política cando facíamos falta nun concello, entón, bueno, pois facíamos falta, pero non porque nin nós, seguramente nós tampouco tiñamos ese afán de participar. O noso papel era cuidar os nenos e traballar. Ese era o noso papel. Pero, bueno, eu, desde logo, pareceme importantísimo. Vimos que China naquel momento era un país, polo menos a impresión era de pobreza, de non estar á altura.
o choque, o hotel, todo Claro. significaba que non era. Pero bueno, esta era a cuarta conferencia, a primeira xa fora no 75 en México, que se declarou ese ano o Ano Internacional da Muller, Claro. o Ano Internacional da Igualdade. Entón, pois, vimos desde o 75, no século pasado, entramos casi no 21, pois, apoiando. E aquí seguimos. Intentando. Por favor, que Sí. quería... A moderadora preguntábanos que tal nos sentíamos. Eu respondo a pregunta, wonderful, en fin, inmellorabelmente. A outra cousa é o país e outra cousa é o mundo. Claro, o país, naturalmente, Galiza, e o mundo mundial. Eu quixera, en primeiro lugar, celebrar a realización deste acto, non só en termos de memoria histórica, nen tampouco por respeito ou agarimo a un legado, porque eu, como diría Mari Carme Krukenberg, eu aínda estou vixente, así que legado de momento vou no aparcar. De momento. Outra cousa que si teño moito interese en que se coñeza, claro, o que fixemos e o que seguimos a facer. Así que celebro esta realización, como digo, deste acto e agradezo. Antes de máis, tamén quixera expresar un recordo agarimoso ás compañeiras que por unha razón ou por outra, como xa foi dito, non nos poden acompañar aquí, e moi en especial un recordo agarimoso tamén á memoria de Elisa Madarro e de Pilar Pedrosa, que xa non nos acompañan neste mundo e que foron compañeiras, sempre cun trato moi cordial, que tamén viaxaron a esta cuarta conferencia mundial organizada pola ONU en Beijing. A partir de aquí, eu teño moito interese en lembrar que a iniciativa naturalmente foi do Parlamento de Galiza como institución e o Parlamento de Galiza, coa presidencia de don Vitorino Núñez, secundou e apoiou a proposta da Comisión para a Igualdade para os Dereitos das Mulleres. De maneira que todo ten unha secuencia e de todo ten un histórico. De maneira que a Comisión para a Igualdade para os Dereitos das Mulleres constituíuse en 1994, despois de unha proposta de 1993 que tivemos as dúas deputadas do Bloque Nacionalista Galego a honra de a presentar, que foi admitida como comisión non permanente de estudo e de investigación, e da que teño que subliñar que foi a comisión non permanente desta casa con asistencia, con comparecencia máis ampla do ponto de vista social, de modo e maneira que desde congregacións religiosas até asociacións de amas de casa, de empresarias, sindicalistas, calquer sobre os amplos temas que tratamos, calquer efectivamente representación social que de unha por unha vía ou por outra se ocupase dos problemas das mulleres, que non teñen data de caducidade, e a prova ou unha prova é este mesmo acto que estamos realizando. Entón, de aí, desa Comisión para a Igualdade e para os Dereitos das Mulleres, pioneira, efectivamente, no conxunto das asembleas legislativas de todo o Estado, e con este nome concreto, xurdiu a iniciativa e a correspondente petición á Presidencia do Parlamento para irmos como galegas e como Galiza a esta celebración mundial. E o documento que levamos comezaba lembrando, efectivamente, que no ano 48 a Asamblea Xeral das Nacións Unidas aprobara e proclamara a Declaración Universal dos Dereitos Humanos, que no seu artigo recolle literalmente que toda persoa ten os dereitos e liberdades proclamados nesta declaración sen ninguna distinción de raza, cor, sexo, idioma, religión, opinión política ou de calquer
outra índole, orixe nacional ou social, posición económica, nacimento ou calquera outra condición. Entón, considerábamos oportuno que 50 anos despois de formulada e aprobada aquela declaración, o conceito de democracia e da súa aplicación pois tivese tamén naturalmente relevancia e a debida existencia na metade da poboación feminina nas mulleres. E como había todo un ronxel de discriminacións aínda existentes no mercado laboral, na representación política, por suposto, nas posibilidades de acceso e promoción e ascenso profesional, por suposto, na corresponsabilidade de atención familiar, de cuidados, de atención a doentes e a dependentes, toda unha serie de capítulos onde o traballo institucional, como mínimo, tiña que se dar por enteirado e tiña que responsablemente propoñer medidas acordes a unha solución xusta, naturalmente. Efectivamente, Eu quería engadir. sí. E tamén, Bueno, Manolita, se queres, pero é unha cousa moi puntual. correcto. Máis que no fondo, que está creo abordado, si no como foi o feito de irmos tamén, non? Porque fomos o único parlamento de todo o Estado español que estivo nesa conferencia, fomos o único parlamento, creo que do mundo, que estivo nunha conferencia que estaba pensada para gobernos e para ONGs. Entón, nos colámonos no foro das ONGs, porque non había un foro parlamentario. É dicir, iso é unha singularidade que, bueno, é histórico e lle dá, eu creo que un certo encanto, por non decir un valor engadido, a isto, que foi froito, efectivamente, un acordo unánime absoluto por parte a través da comisión da que fala Pilar, pero que nos permitiu estar nas aprobacións que se fixeron finalmente no foro de gobernos e aportar as nosas ideas, se hai algunha que logo recordarei, se hai tempo, e estar no foro de ONGs donde poidemos ver o mundo inteiro en toda a súa diversidade e a homoxeneidade da problemática das mulleres en todo o mundo nesa altura do século. E ese privilexio, logo, e se remato con isto, tivemos a sorte de poderlo levar a toda Galicia, porque nos chamaron de todos os concellos, de todas as diputacións, de todas as organizacións, e íbamos as que podíamos, fomos durante un ano, non paramos de contar. Conto esta parte que parece máis anecdótica, pero que eu creo que é moi de nós, non? Que é unha cousa que nos singulariza. Significativa, sí. Por favor, Sí, Manuela. eu un pouco, escoitando a Pilar, recordaba de como foi o aterrizaxe meu na política e no Parlamento na terceira legislatura, a primeira do presidente Fraga. Eu viña, non quero estenderme moito, porque viña do mundo da educación, que seguramente era o sector refuxio donde non había discriminación, porque mestres, profesores, inspectores entrábamos por oposición. O mellor a universidade hai que facer algunha reflexión aparte, non? Pero aí non había discriminación. E claro, cheguei ao Parlamento e éramos 9 deputadas, 9. 4 do Partido Popular, do Grupo Parlamentario Popular, entre elas Pilar Pedrosa e Elisa Madarro, 4 do Partido Socialista e unha do MNG, Pilar García Negro. E cando vin aquelo, o primeiro que pensei, algo hai que facer. E saliu a proposición de lei de creación do Servicio Galego de Promoción da Igualdade, que foi, eu creo que o cerne de moitas políticas de promoción das mulleres, que logo se quedou pequeno, logo xa hai 2 direccións xerais, naquel momento pois era un servicio autónomo. Recordo especialmente que debatimos sobre esa creación Pilar García Negro, do PSOE era... que foi alcaldesa de Ares un tempo. Rosa Migueles, eu, por o partido naquel momento de Coalición Galega, Santos Soujo,
e de Esquerda Galega López Facal. E aínda chegamos a acordos, o que decía María Xosé, de encontrar consensos. Bueno, cada un ten as súas limitacións ideolóxicas, pero dentro desas limitacións creo que todos sabíamos o que queríamos. Debates que eu recordaba outro día lendo, pois si debía de ser un organismo autónomo dependente do presidente e non do conselleiro de Traballo. Si debía ser o Consello consultivo e a comisión debía de estar formada dunha maneira ou de outra. Pero nos obxectivos non había, eu creo, ningunha diferencia notable. Outra cousa foi que logo na legislatura seguinte, xusto cando foi a conferencia de Pequín, a min tocoume na cuarta legislatura estar na consellería. E o primeiro que dixen é o nome de muller vai no título da consellería. E así foi. Pois agora imos seguir falando do 25 de outubro de 1995, que a orde do día do Pleno do Parlamento recollía a ratificación do acordo do 2 de outubro de 1995 da Comisión non permanente para a igualdade e para os dereitos das mulleres no relativo á Declaración Parlamentaria de Pequín, adaptada pola Cuarta Conferencia Mundial sobre as Mulleres. Alí falaron como voceiras María Xosé Porteiro, María Pilar García Negro e Maite Fernández. Maite hoxe non puido estar aquí, pero ten algo que dicirvos e Olaya Fernández Dávila tamén. Let it be that human rights are women's rights and women's rights are human rights once and for all. Eu son Maite Fernández Piñeiro, formei parte da cuarta legislatura como deputada autonómica e recordo eses 4 anos moi importantes na miña vida. Hai un antes e un despois en función de todo aquelo no que participei. Por un problema de saúde non pode estar hoxe aí, pero non quero deixar de achegar os meus saúdos e un abrazo grande. Pois nos anos 90 non vou decir que a política fose fácil para as mulleres, pero diferente a día de hoxe. Por un lado, había unha complicidade entre as mulleres das distintas formacións políticas. Quizáis porque chegar a onde chegamos costounos moito máis. Eu creo que fai 30 anos tiñamos unha forza, unha seguridade, eu creo que sabíamos o que queríamos. Eso era un punto en común nas distintas formacións políticas por moi ideoloxías diferentes que profesáramos. En relación a Benín, eu teño que decir que foron unhas jornadas moi importantes e moi aleccionadoras e que significaron, sin dúbida ninguna, un impulso a nivel mundial para conquistar maiores cotas de igualdade das que existían nese momento. Recordo que no 94 tivemos as reunións para sacar adiante a primeira comisión de igualdade. A primeira comisión de igualdade nun Parlamento español foi en Galicia. E xa iniciáramos o noso traballo no que é a institución galega e se constituíra unha comisión para o estudio e o debate da situación das mulleres e, en concreto, para conseguir esas cotas de igualdade das que estábamos a falar. Eu recordo traballar codo a codo con Pilar García Negro e María Xosé Porteiro. Eran as portavocías e eu polo meu grupo, polo Partido Popular, non? As tres traballamos moito. Teño que dicir, non foi fácil, Non foi fácil porque había moitos recelos. E teño que dicilo, no meu grupo había moitos recelos en homes e en mulleres, non solamente nos homes. Sin embargo, teño que dicir que o apoio de Manolita foi importante e, sobre todo, o apoio de Vázquez Portomeñé. Que as cousas non se inventaron en Pequín. A Pequín chegouse con un traballo feito, como diríamos, cos deberes feitos, cos deberes de moitísimas asociacións de mulleres e feministas
que levaban propostas que se puxeron en común e que foron as que fixeron posible esas resolucións que despois se trasladaron a todo o mundo e que de algún xeito as institucións e os gobernos se fixeron eco delas e se empezou a avanzar. Aquel momento, o presidente do Parlamento, Vitorino Núñez, deunos todas as facilidades posibles. Ali formamos parte, polo tanto, todas as deputadas da interparlamentaria que se ia celebrar en Beijing. Creo que un aspecto importante, fomos como un grupo, independentemente das nosas militancias, o enriquecemento de atoparnos con outra cultura totalmente diferente e, sobre todo, de reunirnos máis de 30.000 mulleres de 200 países. Eu me congratulo de ter pasado esos días de traballo en Beijing con todas as miñas compañeras, pero tamén compartindo con moitas mulleres do mundo esas ilusións que tiñamos de avanzar e de mellorar nunha sociedade máis xusta para todos en xeral, pero de maneira especial para as mulleres. Recordando sobre todo un aspecto, a unión das mulleres que temos máis en común, sobre todo cando temos que loitar por todos estes aspectos, porque estamos vendo que temas que se trataron fai 30 anos eran educación, pobreza, violencia, participación política, están de actualidade. Que daquela ata agora cambiaron moitísimas cousas, non? A visibilidade da muller maior, as institucións teñen hoxe moita máis representación das mulleres das que tiñamos antes, pero moitísima máis. Eso tamén foi consecuencia do esforzo das mulleres. Temos avanzado moitísimo, eu o teño que recoñecer, porque as cousas non son como cando era moza, pero queda moitísimo por facer. As rapazas e os rapaces a día de hoxe, eu son profesora de ensino secundario, teñen que coñecer cal foi a loita das mulleres para chegar onde estamos hoxe. Creo que iso é un factor importante. Non chegou todo como está hoxe, houbo que loitar moitísimo. Por eso é importante. Eu gustaríame rematar cunhas palabras da presidenta da Asamblea Xeral da ONU, que di: somos seres humanos. Supoño que había moito tempo que non as viades, vin esas caras emocionadas. A verdad que chega. Que me emociona porque o que dixemos aquí ata agora foi refrendado por elas, que non tiñamos nin posto de acordo, o cual quer decir que é verdade todo o que dixemos. E que ademais, di Maite, que hai que seguir loitando, porque hoxe no periódico vexo así, e o rei pide en China que se siga loitando polos dereitos humanos. Hoxe. Hoxe sal no periódico. Quere decir que nós aportamos o noso grau de area, de agora estarán facendo moito máis porque teñen máis posibilidades. A barreira rompémola nós, e digo rompémola nós non, xa antes, pero éramos poucas, o recelo, mulleres, moitas cousas que ao final é verdade. A igualdade, eu sempre o digo e penso, non é algo que se diga, somos iguais. Non, eso xa se dixo no 48, no 75, no 80, en Nairobi, en todos os sitios. Ahora, que se consiga e que se teña moito, penso, naqueles momentos, era tamén o ambiente que se vivía nas nosas casas. Eu, como concelleira nun pobo, dime conta de o difícil que era ser muller nese pobo. Era moi difícil. De feito, cando fui concelleira no ano 91, e cando se celebraron os 25 anos de democracia, seguía sendo a única concelleira nese pobo.
Iso quere decir que ou non nos chamaban ou non estábamos. E non estábamos porque o ambiente non era propicio. Quizáis referentes que non eran visibilizados, os referentes que necesitaban tamén nenas para despois poder querer ser, non? Porque vemos, antes de darlle esa palabra, vemos esta imaxe do 95 e do 2025, unha representación de mulleres do 16% no Parlamento que hoxe está no 52%. E antes de continuar co que querían comentar as compañeiras, tamén quería engadir esta pregunta, se me queren responder, como recibiron os compañeiros que se falase de feminismo e de igualdade? Pilar, estaba... Sí, Non, Pilar. Imos ver se me permitides, e se me permite a moderadora, eu quixera xa dúas puntualizacións ou pormenores que me parecen importantes, porque cada quen tivemos os antecedentes correspondentes, non? Entón, claro, no meu caso, miña irmá e eu somos fillas de comerciante e de mestra. Por tanto, o exemplo materno de nosa nai pois foi sempre o de unha persoa traballadora fora do ámbito doméstico. Política e facer política. Claro, no meu caso, pois desde unha militancia nacionalista en varios apartados, en varias seccións, con moi poucos efectivos humanos, que éramos a altura do ano 76. De maneira que, claro, chegar aquí, ostentar a honra de representar ao pobo galego ou a porción de pobo galego que nos votou, en concreto na terceira legislatura en 1989, para min non foi máis que unha continuación. Quero dizer que non... Unha continuación de un traballo que tiña xa máis dunha década detrás de actividade. A respecto dos compañeiros, que é a pregunta concreta que se nos fai, pois claro, hai de todo, e de todo de maneira transversal, pero eu aí o que quero subliñar é que a cuestión actitudinal, pola nosa parte, a actitude, como mulleres e como traballadoras, que é o que nos considerábamos neste Parlamento, pois é decisivo, no sentido de non pedir permiso. Faltaría máis, claro, na vida, pedes permiso e esperas un espírito concesivo ou non pedes permiso e non é que envistas en absoluto, senón que camiñas e se fai falta galopas tamén, claro. Entón, aí é unha cuestión fundamental. E os compañeiros, xa digo, pois efectivamente había de todo. Se algunha insolencia se produciu, desde logo, pola miña parte, o correspondente levou as orellas quentes. Claro, absolutamente. Fosen conselleiros, tivesen, por tanto, responsabilidades gobernamentais, ou fosen deputados. E aí está, efectivamente, o diario de sesións. E logo, o que é moi importante tamén, na liña do que as compañeiras xa dixeron, hai 30 anos, 1995, Beijing, Comisión para a Igualdade para os Dereitos das Mulleres, etc. Coido que aí, sen grandilocuencia de ningún tipo, o que conseguimos, ou o que se conseguiu, foi eliminar o tratamento do problema, de toda a problemática das mulleres, sacalo do racismo e do paternalismo. Entón, o racismo xa é milenario. Xa foi o que denunciaron dous grandísimos ilustrados nosos como o padre Feixóo e o padre Sarmiento, nada menos. Nos vimos de aí, a historia de Galiza ven de aí, no século XVIII, con especificidade para a problemática das mulleres e para defender exactamente a mesma capacidade intelectual que os homes. Ben, entón, ese racismo xa deu paso despois á condescendencia, ao paternalismo, á tolerancia,
que é un termo, unha palabra moi problemática tamén, non? Ben, e entón, aí o que penso que conseguimos foi diagnosticar unha serie de problemas certos de carácter social que non atinxían só a fachada do edificio ou ao tellado do edificio. Non era só cuestión da representación política, é cuestión da maioría social feminina, e a maioría social feminina acumulaba toda unha serie de ítems de discriminación e de represión. Ben, e, por tanto, de impostura da arquirrepetida democracia. Ben, e entón, o que se conseguiu unha vez elaborado ese diagnóstico é propoñer medidas, e medidas concretas de aplicación política na idea e na consideración de que estábamos a tratar dun asunto político como o financiamento, a vivenda ou o mercado laboral. Antes de continuar, que falará primeiro Manuela, despois falará María Xosé, imos ver unha foto que tamén podemos comentar. Manuela, se queremos continuar. Sí, bueno, eu sin ánimo de ser demasiado extensa, porque teñen que falar María José, temos aí un pouco calada, Pilar e eu tendemos a estendernos cecais demasiado, pero sin ánimo de ser demasiado extensa, acerca de como se defende sendo muller nun ámbito no que priman os homes. Pois simplemente facendo o que un ten que facer. Si encontramos reticencias, eu volvo a decir que a proposición de lei se creou, se desenvolveu no ano 90 xa, foi, eu creo, que o cerne de todo o que despois se foi facendo. Eu tiven o apoio total de Víctor Portomeñe, que era o portavoz, o apoio total de Fraga. E quero decir que non era moi fácil sacar unha proposición de lei cando o goberno é do teu mesmo grupo político, porque o lóxico é que saian como proxectos de lei. Pero naquel momento entendimos as deputadas que estamos ali, as do grupo, e logo yo plantexamos os outros grupos, que había que facelo como un proxecto de lei. Bueno, algunhas preguntas de algúns diputados, si se facían, e para que, e por qué, pero en xeral todo o mundo votou a favor, non quedaba outra cousa. E despois, desde o goberno, pois tiñamos claro todo o que estaba sin facer e que había que facer. Non sei se este é o momento de explicalo, porque, insisto, non quero, pois, ocupar demasiado tempo para que as demais poidan expresalo. Moitísimas grazas, Manuela, porque de feito quixera engadir ao turno de palabra de María Xosé unha pregunta. Con todo isto que están dicindo as compañeiras, ti crees que era máis sinxelo daquela chegar a consensos na política? Depende de cada momento, cada lugar, que tema. A política é un lugar para chegar a acordos, pero tamén para confrontar. E se non se confronta, pois estaríamos sendo ilusas. É dicir, hai posicións que hai que achegar ou precisamente separar, porque esas son as ideoloxías. Outra cousa é, efectivamente, probablemente en asuntos máis concretos pode haber máis discrepancias. Aquí estamos a falar de algo moi horizontal, moi global e moi mundial. Digamos que Galicia estivo non só a altura, sino que eu creo que mesmo por diante do que noutros parlamentos do Estado español estaban pasando, ou pode estar pasando hoxe en día. A mí me gusta dicir iso, non porque eu pense que por ser galega somos mellores, ou sodes... Non, pero casualmente non, iso pasou aquí. É dicir, iso pasou aquí. E si quero lembrar que outro día, repasando os discursos das voceiras, vou facer unha autocita, pero que a mí chamoume a atención que eu falaba dun pacto, propoñíalle aos compañeros diputados un pacto entre xéneros.
Un pacto entre xéneros, e que estábamos falando de algo así tan original, tan raro, e no que alguén tiña que renunciar a algo. Non, isto non iba de gratis, non iba de fácil, para nada. Pero, bueno, o feito de podermos ir a Pequín como fomos, de que fixemos unha auténtica piña coas nosas discrepancias, que entre nós discutimos moito, tamén o pasamos moi ben xuntas. Foi unha aventura humana espectacular, trouxemos regalos para todo o mundo, que non sei se se lembrarán. Viñamos coas maletas cheas, porque era unha experiencia tremenda. Pero o discurso fundamental que nos escoitamos naquela conferencia non era descoñecido para nós, era do que falábamos aquí. E iso tamén é importante. Éramos Galicia, éramos galegas de todas as forzas políticas, estábamos a falar das mesmas cousas que estaban a falar as que representaban a países musulmáns, as que representaban as mulleres da Igrexa Católica, as que representaban as mulleres indígenas que ainda estaban en Estados Unidos, as africanas, e había un 90% de coincidencias, logo non estábamos tan equivocadas, e si era preciso un pacto de xénero. E ese pacto de xénero, con todas as dificultades e con todo o que poda ir e retroceder, eu creo que é imparable, mesmo que hai momentos que fan pensar que pode perigar, pero si foi posible naquel momento, como non, non? Verdade. Non sei se te contestei. Sí. E, de feito, gustaríame moito preguntarche que levas na man. Ah, sí, conteixo. Este é unha libreta comprada en Pequín. Toda chea de notas, con algunhas intimidades como que comimos en non sei onde, canto puxo cada quen do seu peto, atopei no outro día nun baúl, dixen teño que levalo. E coas notas que eu tomei do que iban dicindo, claro, xornalista, ao fin e ao cabo, iba tomando nota de moitas das cousas que dixeron algunhas das representantes. E eu, se vos parece, e por xa non ocupar máis tempo a palabra, se queredes, deixo aquí a miña intervención, pero quería facer referencia a algo que dixo unha muller nixeriana que a mí me gustou moito e algunhas veces o repito. A ver se atopo, vou rápida. Vou rápida porque ela falaba dun dito da súa avoa, que decía, onde estás, Bisi Fanjani? É que me puxen algo nerviosa, sabedes? Non pasa nada, Sí, porque... isto é que ademais, seguramente estas páxinas había tempo que non as pasabas. Sí, mira que aparecer agora. Que arrecendo, non? Que Sí, que arrecendo vos chega a todas. Vamos alá. Porque a comida sería distinta, non? E todo o que En un faciades... restaurante chinés nos atopamos a xente en galega que estaba ali facendo... Como non? Non vou decir quen, porque é algo que non se debe comentar, é unha persona coñecida, pero sí. Vimos moitas cousas. Bueno, era por dar o nome da persoa que falaba, que era unha representante de Nixeria, unha muller moi culta, que decía que non hai nada tan duro que non se poida ablandar. E decía algo, perdón polo comentario, que ninguén se poña mal, non hai nada tan difícil de ablandar no corazón dun home que non se poida conseguir. Ela falaba de outra cousa, eu digo vos así, e con esa frase, en algunha medida, nos daba ánimos a todas porque había unha enerxía tremenda de todas pensando o mesmo. E trae un recado de Ana Míguez, porque naquela conferencia de ONGs estaban tamén ONGs galegas, concretamente Alecrín e Mulleres Xóvenes Area. Ana está hoxe enferma, pero quere recordar que a proposta de Galicia aprobouse incluir dentro do que se considerou acoso laboral, que non existía como tal definido, acoso laboral no traballo, onde Galicia tamén estaba sendo pioneira e se estaban defendendo unha media de 3-4 casos naquel momento. É un aporte moi concreto de parte, polo tanto, de Ana Míguez e de Alecrín, queda dito e, pola miña parte, agradezo moito. Moi importante mencionar as ONGs galegas presentes en Beijing, a Ana Míguez, que fora presidenta de Alecrín, que hoxe non puido estar, e tamén a falecida Nieves Ibarra, tamén de Alecrín, e tamén facer un recordo de Susana Trapote Torre, que era persoal do gabinete do Parlamento e que acompañou nesta viaxe. E, sobre todo, tamén recordar a María Elisa Madarro González e María Pilar Pedrosa González de Castejón. Antes de continuar, dándolle a palabra a Pilar, imos ver esta outra fotiño que se ve que estabades cun sorriso bastante amplo,
Non quero deixar de... Estamos falando de vida e obra, entón non quero deixar de preguntarvos ese choque cultural que, como dicíades, bueno, se chegastedes a un restaurante chinés e había un galego cociñando, bueno, hai un galego na lúa. Comendo. Comendo. Quixera preguntarvos tamén se hai algunha anécdota, algunha cousa que queirades compartir, que non sexa moi segredo, con nos hoxe. Pilar, por favor. Sí, hoxe ninguén dubida absolutamente do carácter de China como potencia mundial, claro, en todas as ordes. Agora, un factor fundamental que quero subliñar de boa organización e de pluralidade lingüística foi a existencia de traducción simultánea prevista, aparte de ser o chinés, naturalmente, lingua oficial, en inglés, español, portugués e árabe. Entón, claro, iso é unha fotografía, 1995, da diversidade ínsita ao planeta e á humanidade. A min resultoume absolutamente sorprendente para ben e absolutamente positivo, porque, claro, é o intento de, non dos miles de linguas que existen no mundo, obviamente, máis de linguas con territorialidade e con moitos falantes. Neste caso, nós estaríamos incluídos, naturalmente, no portugués, e xa non digamos a respecto do árabe, tamén como lingua panárabe realmente de multitude de países en varios continentes. E o que comentaba antes María Xosé, antes de subliñar efectivamente a importancia das medidas que se aprobaron, en concreto da interparlamentaria, que nos, claro está, nos, Parlamento Galego, secundamos, pois eu quero facer unha mención tamén á compañeira, a traballadora daqui do Parlamento que nos acompañou, pero tamén un subliñado para o traballo que secundamos e que desenvolveu xustamente María Xosé Porteiro, porque ao final tivemos un problema imprevisto, fastidioso, porque estábamos xa no aeroporto para emprendermos viaxe, mais tiñamos que pagar unhas tasas coas que non contábamos, ou, en fin, non recordo exactamente a orixe do problema. E había que, lóxicamente, solucionar, e non tiñamos os yuan precisos, en fin, que foi un pouco, e a actuación, e, en fin, axudamos todas o que puidemos, pero moi activa, como digo, María Xosé Porteiro. E entón, antes comentei que esta é unha cuestión que non ten data de caducidade, pero claro, non a ten porque está vinculadísima sempre no século XXI ao sistema en que nos encontramos. E, efectivamente, a ese sistema continúa séndolle rendível que haxa infrasalarios, que non exista o ascenso e a promoción laboral en condicións, que haxa un exército innominado de mulleres que atenda doentes, dependentes e ingresos hospitalarios, que as chamadas traballadoras domésticas estexan debidamente legalizadas ou non, etc. Pero todo iso é rendível. Hai un complemento indirecto. Hai alguén a quen beneficia. Entón, claro, iso hai que, como mínimo, coñecelo. Está sendo moi interesante. Temos pouquiño tempo máis, pero antes de rematar, por supostísimo, Manuela pediu unha palabra, despois María Xosé, e despois vou-vos poñer unha foto, unha última foto, para que me deades un titular, simplemente un titular. Primeiro turno de palabra, por favor, Manuela. Eu quería aproveitar este momento para facer un recoñecemento a todas as asociacións de mulleres de Galicia, que eu recordo eran heroínas. Desde a Consellería tiñamos un presuposto pequeno
para fomentar o asociacionismo, para impulsar e crear redes de apoio ás mulleres rurais, ás mulleres arredeiras, ás mariscadoras, ás amas de casa, ás mulleres empresarias, o colectivo Alecrín, Antonio Noche, que anda por aí a súa presidenta todavía, tantas e tantas asociacións que traballaban sin horario, con moi pouco estímulo económico, pero con toda a ilusión e o ánimo do mundo. Eu recordo, por exemplo, que todavía costou moito, pero moito, o recoñecemento das asociacións das mulleres redeiras e das mariscadoras como traballo profesional, pero recordo que as mulleres rurales non conseguiron a cotitularidade hasta fai, creo que foi no 2012, e ata entón elas traballaban, pero non podían ser cotitulares da empresa agraria, non podían tomar decisións. Esos avances foron gracias ás mulleres. Eu, desde a Consellería, tiven que darlles as gracias moitas veces e seguirei dándollas agora desde fora. O maior problema que as mulleres naquel intre tiñan era, máis que económico, que seguro que sí, de acceso a traballos para os que aínda non tiñan determinados colectivos a formación suficiente. Eu recordo que dende a Consellería tiñamos un programa de formación e fomento do emprego que na primeira legislatura era corto, presupuestariamente falando, pero na segunda legislatura o conseguir a transferencia das políticas activas de emprego e ter, por o tanto, nas maus, para decirlo coloquialmente, a posibilidade de fomentar o traballo das mulleres, creamos, por exemplo, o programa EMEGA, que aínda hoxe funciona, desde a Consellería para fomentar o asesoramento e a información das mulleres. En colaboración cos concellos creamos os centros de información á muller, que hoxe funcionan. Hoxe teñen moitísimo máis traballo, máis recursos, etc. Pero xurdiron ali. Pero quen tiraba de nós do equipo para facer todas esas cousas? As asociacións de mulleres. Moitas grazas, sublillamos ese agradecemento. E, por último, para rematar, porque xa temos, aínda que estaríamos aquí unha mañá inteira, esta outra foto e o turno de palabra, por favor, para María Xosé. É moi breve respecto do que comentaba Pilar García Negro, porque tivemos un problema, efectivamente, a hora de facer o embarque de todas as cousas que levábamos de volta. Non existían los todo a 100 en Galicia ainda. Ir a China era algo absolutamente exótico. E viñamos coa teima de traer cousas, non? En algún caso, as equipaxes estaban un pouco cheas de máis. E entón había que pagar unha sobretasa. Susana falaba moi ben o inglés, eu chapurreaba algo inglés, pero o mozo que nos atendía moito peor o inglés que a nós. Entón, quisemos explicar e nos deixaban no aeroporto con toda a equipaxe nunha fin de semana e coa embaixada pechada. Pero había outro galego por ali, que era o señor Regojo de Redondela, da fábrica Regojo de Redondela, o propietario, que nos escoitou falar entre nós en galego, e pero vos sodes, é verdade, ele estaba na conferencia, foi á conferencia a ver a súa afillada, Marité Puga, que estaba por Argentina, e foi quen resolveu todo. Todo foi, pagan cando cheguen a España, pero teñen que poder chegar a España. Había un pouco de sobrecarga. Quero dicir con isto que o único que tiven foi a sorte de que Regojo nos escoitou, porque o meu inglés non daba para... Hubiéramos dormido no aeroporto, Pili. Estaríamos falando disso. Pero pelexámoslo. Muitísimo. Queda con isto clarísimo como son as mulleres cando se xuntan, non? Sí, todo era porque nós collíamos todos os libros que nos ofrecían. Eso está mellor, é máis bonito que te dixen eu.
Pois sí, sí. Vamos a ver, todo axudou, non me cabe ningunha dúda, pero é que é verdad que había aportacións de mulleres chinesas, mulleres, e interesábanos ver, pois, cal eran as cousas que se estaban facendo para ver se éramos capaces de transmitilas ao chegar aquí. A maior parte foi de libros. Eu dixenlle, é verdad, dixenlle a María Quinteiro que dixenlle que aquí no Parlamento ten que haber un montón de libros, de propostas, de todo da muller. María José, aparte de libros, unha compañeira mercou unha especie de arpa chinesa e unha bola do mundo de lápis lazuli que nos ocupamos as demais de axudar a transportala, porque era imposible. E na María Xosé iba en Matí, non me deixaredes mentir. Era unha arpa típica da ópera chinesa. Agora, entón, libros, perdón, non. Somos seres humanos. O que máis merquei foron láminas. Éramos seres humanas. Láminas moi ben feitas de papel de arroz e de tinta china, obvio, que eran moi transportáveis. Claro, tamén gostaría moitísimo de traer para aquí unha bola do mundo de lápis lazuli. Claro, é que unha maravilla. inda por riba... Ora, vamos, a cousa foi, e logo iso, pois, lóxicamente, compadeciámonos dela. Non é que nos compadecésemos, é que ela non tiña brazos para levar semellante carga. E entón, claro, pois estábamos con equipaxes no lombo, nas maus e na cabeza. Para rematar xa, esa bola consérvase. Supoño que a terá ela, claro. Era unha preciosidade, era unha maravilla. E ademais seguramente que perdura no tempo. O azul das 3/4 partes do planeta, é unha maravilla. Encantaríanos... Pero esta compañeira tiña, efectivamente, todas podíamos ter, non era a orxía da compra, dito así coloquialmente. Agora, había, claro, apetencia, claro, e por economía, pois podíamoslo facer. Agora, a cantidade de cousas das que se presentía. Pero esta compañeira, pois, o criterio era cousa que lle gustaba, cousa que mercaba, claro. Entón ia aumentando. Bueno, pois estamos desexando seguramente que todas e todos ver unha foto desa bola. Se pode conseguir, é un documento que precisamos. E antes de rematar, porque xa me están dicindo que temos que ir un pouco lixeiriñas, quería vos decir que sodes familia. Isto é unha familia. Isto é unha familia. Matriarcado, familia, un titular. Simplemente para rematar. Manuela, un titular que nos deixe... Que o futuro permita seguir avanzando nos dereitos dos seres humanos. Pois eu voume acoller unha frase do ilustre escritor que foi, e que é, pola memoria da súa obra, Xosé Chaurrego, cando confesaba a respeito do seu xénero, dos homes, deixamos de ser machistas teóricos para seguir sendo masculinistas prácticos. É un retrato da condición masculina, porque como falamos tantísimo da condición feminina, compre variar un pouco e empezar a falar da condición masculina. E así variamos. Continuamos? No, simplemente que si con todo isto incluída a bola do mundo fomos capaces de avanzar en igualdade, paréceme que a nosa aportación mereceu a pena. Si somos capaces de conseguir a día de hoxe, porque a igualdade é verdad que non é vou conseguir a igualdade, non,
é loitar a igualdade. Os homes, eu tamén non entendo, tiñan unha situación de privilexio e perdelo tontamente, parecíame que non procedía. Nós temos que conseguir, eu non teño fillas, pero os fillos entendo que teñen un rol importante na igualdade tamén os homens. Podo interrumpir un momento? Sí. Porque eu teño fillas. Sempre digo que a miña xeneración foi a que loitou por a igualdade. As miñas fillas, que xa non son nenas, falaban do teito de cristal. Hai que romper o teito de cristal. Creo que nunha boa parte está roto, non en todas partes. Hai carreiras de informática nas que... Pero eu recordo que tiña 30 anos cando a primeira xuíza de España pudo facerse xuíza. E agora, bueno, o mellor o Supremo ainda hai que removelo, pero todo o demais debe de haber xa máis xuizas que xuíces. E así sucesivamente. Pero teño unha preocupación. Teño unha neta. Que pasa ca terceira xeración? Me preocupan moito os actos de violencia. Están medrando todo o traballo que fai a Consellería máis Biogen, é que hai máis noticias e antes non se sabía, é que está medrando a violencia. Segundo, que pasa cas nenas que volven a ser dependientes dos rapaces? Lles permiten controlar onde van, o teléfono, a quen chaman, facer fotos comprometedoras. Moito queda para o sistema educativo todavía por facer. Encantaríanos seguir, sei que... Perdón. Nada, este é un tema tan importante e no que se está traballando bastante, ademais, eu sei no en primeira persoa. Hai que seguir educando, sobre todo educando. Para rematar ese titular, María Xosé. Hai unha ofensiva contra a feminista neste momento, grande, en algúns lugares, e eu creo que podemos enchernos de argumentos para vindicármonos como feministas. O feminismo é un avance importante para a humanidade e desde este punto de vista Galicia pode estar orgullosa do seu aporte e eu creo que o compromiso con este cambio social non pode máis que seguir avanzando, lembrando o pasado, honrando os que estiveron antes e pensando nos e nas que virán despois. Moitísimas grazas. Grazas. Grazas de todo o corazón. Quero subliñar unha reflexión que acabo de facer poética, que se estas mulleres atravesaron o mundo, co mundo metido nunha maleta, dun lado ao outro coa súa mensaxe, que máis poético que iso? Que metáfora tan fermosa nos acabades de contar. Grazas de todo o corazón. É un privilexio e unha honra para min estar aquí con vos. E agora, antes da asignatura, se queredes tomar asento, imos disfrutar... Sí, vale. Moitísimas grazas. Grazas. Un placer enorme, Pois, mentres que axeitamos este espazo musical, tamén lembraba coas vosas palabras, como dicía dona Emilia, que ia sentar naquela cadeira, aínda que non lle deixaran sentar, non? Xa vimos dende dona Emilia e moitas outras que foron abrindo camiño, pero vos en especial estades sendo homenaxeadas hoxe por iso. E como vos dicía, agora, antes da sinatura do manifesto, imos deixar un pouquiño de tempo para a música. Recibimos, por favor, cun forte aplauso a Antía Muiño e Miguel Arribas.
e ai deixa-me subir. O carro carreteiro, deixa-me subir. O carro que me muero, morei por ti. Todo el mundo es contra mí, morena, y porque te quiero. Todo el mundo es contra mí, y yo contra el mundo entero. Déjame subir, oh carro carreteiro, déjame subir. Oh carro que me muero, morena. Moitísimas grazas. Bueno, para min unha honra estar aquí, é un privilexio, síntome moi agradecida. Moitísimas grazas polo convite. Foi un placer escoitarvos, estaba ali atrás escoitándovos e a verdade é que me sinto, sentime moi orgullosa como galega e como feminista tamén, de coñecer o voso traballo que fixestes, que a verdade é que non o coñecía, así que moitas grazas. Moitas grazas por facer camiño e moitas grazas tamén as que seguides facendo. Nada, este tema que acabamos de facer é un cantar tradicional que arranxamos desta maneira diferente e ten esa referencia que sempre me gustou moito da música tradicional, que aparece en multitude de coplas, que é esa referencia ás compañeiras, as compañeiriñas leales. A min é algo que sempre me pareceu como moi sororo, polo menos visto dende a nosa perspectiva de hoxe en día, pero sí que creo que manifesta ese apoio mutuo que sempre tivemos as mulleres. E agora gustaríame tocarvos un tema que publiquei hai pouquiño, que se chama A Beleza, e é unha canción na que reflexiono sobre este concepto da beleza, non como algo puramente estético, senón como esas situacións, persoas, cousas, pero sobre todo situacións que ás veces, se temos a ollada adestrada, podemos ver como que son, como pura beleza, esas situacións cotiás que nos dan reconforto, que nos fan sentir plenas, nos fan sentir en conexión co mundo. Que máis beleza pode haber que nun mundo xusto e, polo tanto, igualitario. Así que, moitas grazas por escoitar. A beleza que os anos as costas e
caminos que han de pasar, todos los caminos que están por andar. O riso dunha nai, a árbore nova que bica o chan, os teus ollos o verme chegar. A beleza que acontece, a beleza que acontece. A pedra mollada de Santiago, camiñar por traba un domingo a mañá, as ondas mariñas, o verde o fogar, e no misterio da vida quero que veñas a iluminarme e eu sinto desejo, deixa-me atopar a beleza que acontece, a beleza que a beleza que acontece, a beleza. Moitísimas grazas, Antía e Miguel, pola vosa música e por tanta beleza. Pedimos novamente que suba ao escenario o presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Ángel Santalices Vieira, que vai dar lectura do manifesto de Beijing a Galicia, un compromiso que segue en pé e que asinarán hoxe os 4 grupos parlamentarios da Cámara Galega. Por favor, presidente. Bueno, primeiro darvos as grazas ás que participaste nesta xornada, porque creo que foi unha xornada que deixou ben claro o voso compromiso histórico e ao mesmo tempo hasta foi amena, porque sí, foi amena, a verdade, pero con carga de profundidade para que dicir que foi amena. Por lo tanto, moitas grazas e moita saúde para todas vos. Bueno, vou ler os compromisos que é o manifesto do Parlamento de Galicia polo 30 aniversario da Conferencia de Beijing. E que di: os dereitos das mulleres son dereitos humanos, unha frase dita en moitas ocasións nas últimas décadas, pero que tivo o seu xerme en 1995 na cuarta Conferencia Mundial sobre as Mulleres. Porque hai 30 anos o mundo reuníase en Beijing e facía esa afirmación tan esencial como transformadora nun encontro que supuxo un punto de inflexión na loita pola igualdade, que inspirou políticas, leis e cambios sociais que melloraron a vida de millóns de mulleres en todo o planeta, que mellorou, en definitiva, sociedades de todo o mundo. Galicia tamén estivo presente naquela cita,
A participación das deputadas galegas na conferencia de Beijing foi símbolo dun tempo novo, no que a voz das políticas galegas comenzaba a ocupar o lugar que lle correspondía. Elas daquela ocupaban tan só 16% das bancadas da Cámara, mais foron quen de representar a forza, a persistencia e o compromiso dun país que sempre soubo avanzar grazas á implicación e ao traballo conxunto de toda a sociedade. 3 décadas despois, as deputadas ocupan no Parlamento de Galicia o 52% dos asentos, un reflexo de todos os avances que acadamos, pero que, por suposto, seguen a ser insuficientes. Por iso mesmo, o Parlamento quere recoñecer aquel legado e renovar o compromiso co espírito e cos principios de Beijing, que son coa igualdade real e efectiva entre mulleres e homes, coa eliminación de todas as formas de discriminación e violencia contra as mulleres, coa participación plena das mulleres en todos os ámbitos da vida política, económica, social e cultural. As forzas representadas nesta Cámara, respetando a diversidade e a pluralidade política, unimos as nosas voces para afirmar que a igualdade e a loita pola eliminación de calquer tipo de violencia contra as mulleres é unha cousa común, un valor e unha causa común, un valor compartido e unha responsabilidade colectiva na que non caben retrocesos. Porque unha Galicia máis igualitaria é tamén unha Galicia máis xusta, máis democrática e máis libre. Beijing foi un punto de partida, non unha meta, moi especialmente por profundar no recoñecemento de violencia contra as mulleres como violación dos dereitos humanos e liberdades fundamentais en todas as súas manifestacións, co fin de remarcar os consensos de Beijing en todos os ámbitos. Hoxe seguimos traballando desde as distintas institucións públicas galegas para que as nenas e mulleres de Galicia poidan vivir sin medo, decidir en liberdade e ocupar todos os espazos sen limitacións nin discriminación e, por suposto, libres de todo tipo de violencias. Este manifesto é un recoñecemento ao legado das que nos precederon e foron quen de alzar as súas voces en momentos de moita dificultade. É tamén unha chamada á sociedade galega a seguir avanzando xuntas con esperanza, compromiso e determinación para facer realidade o que se refrendou hai 30 anos e que hoxe continúa a guiarnos. A igualdade é o noso camiño, a nosa responsabilidade e a nosa forza como país. Santiago de Compostela, 14 de novembro de 2025, as forzas políticas representadas no Parlamento de Galicia, Grupo Parlamentario Socialista, Grupo Parlamentario Popular, Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista Galego e Grupo Parlamentar Mixto. Non sei quen é o que nas ten que chámalas ti ou... Sí, chamos. Vas chamando ti. Sí, vou chamando. Pídolle que permaneza... Non se vaya, por favor, que permaneza aquí con nós. Moitísimas grazas, presidente. Agora sí, por favor, convido a que suban ao escenario Paula Prado del Río, portavoz suplente do Grupo Parlamentario Popular de Galicia, Olalla Rodil Fernández, portavoz suplente do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, Paloma Castro Rei, deputada do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia, Armando Ojea Bouzo, portavoz do Grupo Parlamentario Mixto, que asinarán pola mesma orde de chamamento.
Pois moitísimas grazas polo compromiso amosado con esta asignatura. Poden volver aos seus asentos. E agora, moitísimas grazas. E agora, para pechar este acto, ten a palabra Fabiola García Martínez, conselleira de Política Social e Igualdade. Por favor, conselleira. Bueno, querido presidente do Parlamento de Galicia, voceiros dos distintos grupos políticos, convidados, convidadas, directores xerais e demais autoridades presentes, moi bons días a todas e a todos. Hai 3 décadas, todas as diputadas galegas desta Cámara facían historia en Beijing. Un grupo de mulleres valentes que levaron a este cumio internacional celebrado en China as propostas pioneiras da nosa comunidade de Galicia. Elas, todas vos, puxéchedes voz a cuestións tan importantes e relevantes como a igualdade laboral, a eliminación da violencia contra as mulleres ou a tan exótica naquel momento corresponsabilidade. Deste encontro, en 1995, xurdiu a famosa Declaración de Beijing. Un compromiso sen precedentes pola igualdade de xénero, un acordo unánime e inédito entre países e tamén entre organizacións civís e que partía dunha base que era moi sinxela. Os dereitos das mulleres son dereitos humanos. Un fito na historia recente no que Galicia, as mulleres galegas, xogamos un papel esencial. Xogamos un papel esencial porque estábamos ali onde tiñamos que estar e porque o Parlamento de Galicia foi o único que estivo presente a nivel nacional. E ali estivemos, ali estivestes, representándonos a todas, queridas compañeiras, uníndovos por riba das siglas, e o que fixeste de xuntas foi algo básico. A igualdade de xénero é unha cuestión de dereitos humanos. Estou case segura de que este grupo de deputadas, algunhas aquí presentes hoxe, non imaginaba nunca a transcendencia que acadaría este pacto internacional e que permitiu que a igualdade estea no centro de todas as políticas públicas. Grazas á vosa altura de miras e aos vosos pasos, podimos decir hoxe con moito orgullo que Galicia levou e segue levando a igualdade como bandeira. Fomos o primeiro Parlamento Autonómico de España en sumarse á Declaración de Beijing. Nesta Cámara creamos a primeira Comisión en Igualdade de toda España e pusemos en marcha a primeira lei contra a violencia de xénero. Galicia asumiu sempre con valentía o compromiso de converter os principios de igualdade en políticas efectivas. E fixo, precisamente, cando o concepto da igualdade era aínda moi pouco coñecido. En estas 3 décadas, seguindo o camiño que vos abríchedes, avanzamos con paso firme na igualdade de xénero. Facémolo a día de hoxe con orzamentos concretos para impulsar novas políticas que medran ano tras ano. Facémolo con medidas específicas para a promoción da igualdade e a loita contra a violencia de xénero, como esos centros de información á muller que chegan a día de hoxe a 200 concellos e que seguiremos blindando e reforzando, e os que próximamente se sumarán aos CIMs móviles. Facémolo con esa aposta decidida por facilitar a conciliación, como esas escolas infantís gratuitas, como Bono Concilia, como recursos especialmente enfocados ás zonas máis rurais de Galicia, como as casas niño ou as casas do maior. Facémolo fomentando, ademais, que esa conciliación sexa corresponsable, con recursos e programas concretos para iso, e facémolo impulsando, por suposto, tamén novas leis, como esa Lei de Igualdade e que está en vigor dende o ano 2023. Facémolo impulsando a investigación con perspectiva de xénero, apoiando o asociacionismo femenino, as entidades que traballan con mulleres en situación de especial vulnerabilidade, coas AMPAs e tamén cos concellos. Facémolo traballando no ámbito do emprego, para rematar con esa fenda salarial de xénero que aínda existe a día de hoxe. E facémolo, como non, apoiando o emprendemento femenino. De feito, hoxe mesmo, o Diario Oficial de Galicia publica a resolución do EMEGA
con 400 proxectos de emprendemento feminino apoiados con 5 millóns de euros. Facémolo tamén poñendo a disposición de todas as vítimas de violencia de xénero medidas e recursos de protección integrais, con as axudas máis completas a nivel nacional, coa atención integral de carácter habitacional, psicolóxica e xurídica, e con avances conseguidos dende este Parlamento, como a consideración de vítima de violencia de xénero as mulleres que sufren violencia sexual ou son vítimas de trata, e facilitando, ademais, a súa emancipación e a súa independencia económica, a través desas achegas pioneiras e tamén dos programas que todos coñecedes e que están consolidados en Galicia, porque hai que recordar que sin independencia económica non hai independencia real. Sen dúbida algunha, avanzamos moito, pero tamén somos conscientes de que aínda nos queda moitísimo camiño por diante, pero especialmente hoxe e tamén no momento de botar a vista atrás e tamén de poñer en valor todo o que levamos feito e todo o que levamos camiñado. Neste Parlamento no que só había 9 diputadas, hoxe as mulleres a somos maioría, 38. Representando fielmente o que acontece cada día na sociedade galega e logrando situar a igualdade como unha das prioridades dos e das galegas. O empeño e a fortaleza dun grupo de mulleres conseguiu que Galicia estivese presente nun dos momentos máis importantes da política internacional do século XX. E hoxe, 30 anos despois, vendo todo conseguido, teño moi claro, temos todas moi claro, que a través do consenso, do apoio e do esforzo compartido nesta Cámara podemos seguir construindo grandes fitos. Non nos conformamos, nunca, e por iso seguimos impulsando medidas pioneiras como a futura Lei de Violencia Digital, a primeira a nivel nacional. Unha norma que nos achega aínda máis á realidade dunha sociedade cada vez máis tecnolóxica, en a que queremos facer fronte aos novos tipos de violencia e desigualdades que aparecen neste novo ecosistema digital. Se hai algo que aprendemos gracias á Declaración de Beijing, gracias a todas vós, é que ningún avance en igualdade se consolida sen vontade política, sen compromiso social e sen ter ben claro que o futuro debe escribirse en igualdade. Grazas a todos os grupos parlamentarios polo momento que acabamos de vivir coa asinetura hoxe deste manifesto, que dará xa para a historia deste Parlamento, pero tamén para a historia de Galicia. E grazas, como non, a Manolita, a Pilar, a María Xosé, a María José, por esta conversa, pero sobre todo por achegarnos aqueles momentos e sobre todo aqueles anos nos que todas vos loitastes xuntas e traballastes en descanso. Non teñades dúbida de que recolleremos sempre ese testigo que nos déstedes, ese testigo cargado de responsabilidade e que o agarraremos sempre con moitísima firmeza para seguir avanzando e construindo esa Galicia mellor que todos queremos e que todas merecemos. Moitísimas gracias e moitísimas gracias de corazón para sempre. Moitas grazas, conselleira. Imos chegando ao final desta conmemoración dos 30 anos de Beijing, pero antes pido, por favor, ao presidente do Parlamento que nos acompañe no escenario, porque imos facer a entrega das insignas conmemorativas deste ano e que suban, por favor, as nosas queridísimas María José Ares, María Xosé Porteiro, María Pilar García Negro e Manuela López Besteiro. Por favor.
pola súa presenza, grazas polas emocións, pola... Ben, é que isto é compartir, claro que sí, isto é... Sí. Iba a chamalas, sí, estaba a piques de chamalas, pero bueno, xa, por favor, os grupos parlamentarios que se acheguen ao escenario para facer a foto de familia. Sí. Sí. Agora sí.